Lanchetes! Hoxe vou contarvos como aprendín galego. E diredes, e que ten de especial aprender galego ou falar galego? Pois non moito. O que pasa é que as miñas circunstancias son un pouquiño diferentes. Diferentes a calqueira persoa que aprenda galego, claro. A cousa é que eu nunca vivín en Galiza. Esta terra é Galicia. Está situada no punto máis occidental de Europa. Eu crecín en Valencia ata os 25 anos e dende os 25 anos que vivo na Alemanha. Entón diredes, e por que aprendiche galego? Pois aprendín galego porque coñecín un galego, así de simple. A cousa é que coñecín un galego, empezamos a falar, faloume moito de Galiza, e sempre que Galiza, que como me gusta Galiza, que son de Galiza. Eu pensei, pois, igual sería interesante aprender a súa lengua, a súa cultura. Así que un día lle dixen, e por que non me escribes en galego? Así, polo WhatsApp, como hoxendía escribimos tanto, que é unha cousa super boa, porque ao final lees moitísimo. E está claro que chega un momento, agora, por exemplo, que xa falo galego, que xa non melloro, que xa non me lloro por ler galego do WhatsApp, diríamos. Agora xa teño que ler novelas, se quero aprender, e iso. Mas nese momento, claro, pasei de non ler nunca en galego, de pensar que non o podía nin entender, a de súpeto ler mensaxes no WhatsApp e darme conta que entendía o galego, así, sen máis. Estive un tempiño así, aprendendo galego, e xa chegou un día que pensei, a ver, se quero mellorar, porque eu quería mellorar, o que terei que facer é comenzar a escribir eu tamén polo WhatsApp. E que fixen? Pois baixeime unha gramática. Basicamente busquei en Google, gramática do galego, e apareceume unha síntese gramatical da lingua galega da Universidade da Coruña, casualmente a universidade onde tivera estudiando o meu amigo. Empecé a lela. Teño que confesar que non a rematei. Cheguei aos verbos, e non rematei os verbos, porque iso era, veña formas verbais, veña verbos irregulares, e non había maneira de rematar de ler iso. Mais ben, penso que me quedaran os conectores, así que igual se non fago ben os conectores e os adverbios, ou non, pode ser. Así que, se non fago ben os adverbios e os conectores, podedes escribilo nos comentarios e así podo mellorar. Isto ao final é unha excusa para falar galego a máis persoas, porque claro, eu son unha persoa que fala unha lingua para falarla só cunha persoa. Estrano, un pouquiño. Ben, a cousa é que li na gramática e fixenme un resumo na miña libreta de aprender linguas, fixenme un resumo da gramática do galego. E empecé a pensar, pois agora xa poderei escribir. Empecé a escribir. E o meu amigo, mas este non é o traductor do Google? Eu, non, son eu. A vez, o meu amigo, como me viu tan motivada, adicouse a facerme un audio cada día explicándome o vocabulario do galego. Por exemplo, explicábame os verbos esquecer e lembrar, palabras relacionadas co tempo, que en Galiza tedes moitísimas, non as aprendín todas. Estes días, o tempo aquí en Mannheim semella máis tempo galego que tempo da rexión, polo que imos falar do léxico relacionado coa meteoroloxía en galego. Na mesma libreta en que me facía o resumo da gramática, tamén escribíame o novo vocabulario que ia aprendendo. Eu tamén buscaba en internet, por exemplo, vocabulario da familia, vocabulario do corpo humano, e ia completando así os meus coñecementos do galego. O punto de inflexión chegou co verán. No verán, o meu amigo foi para Galiza, eu fui para Valencia, e ás veces falábamos por teléfono, e el falábame de Galiza. Eu pensaba, é que eu o que quero agora é falar galego. Todos, a ti, a vos, a todos. Ti que, a ver, con que nos quedamos de aquí? Pois que yo... Gallego, gilipollas! Eu... E que fixen? Dixenlle que, por favor,
a próxima vez que nos víramos que faláramos en galego. E que fixo el? Falarme en galego. E de súpeto, el falábame en galego e eu empecé a contestar en galego e simplemente xa empecé a falar galego. Foi incrível. Pasei de non ter falado nunca en galego, solo escrito polo WhatsApp, a falar, a contestarlo todo en galego. Claro, porque lle pedín eu a el que tiña que empezar el e non puxenme eu directamente a falar en galego? Iso é porque é un poquinho máis difícil facer o cambio de lingua. Digamos que polo mecanismo das neuronas espello temos a tendencia a contestar na lingua na que nos falan. Entón, se eu teño a vontade de aprender galego e alguén fálame en galego, é moito máis doado que eu conteste en galego que se alguén empeza falándome en castelán, eu intente contestar en galego. E por iso funcionou perfectamente. E máis ou menos ata hoxe. Xa teredes visto que fago algunhas faltiñas, iso podedes comentarme as faltas, eu super feliz, porque a miña forma de continuar aprendendo, de feito, penso que o cuarto paso sería facerme youtubeira, a forma de aprender galego. Entón, podedesme comentar todo o que querades. Por outra banda, o que sí que teño que explicar, que penso que facilita a comprensión de por que falo galego, por que foi máis ou menos doado aprender galego, é que eu falo catalán e castelán. Entón, que pasa? Eu non aprendín o galego como se fora de cero. Tampouco aprendín o galego como se eu fora monolingüe, senón que aprendín o galego coñecendo moi ben dúas linguas románicas. Entón, o que facía, ves? O conector. Entón, o que facía era coller, mentras estaba a falar galego, a miña cabeza ao principio ia super rápido, e pensaba, a ver, isto existe no castelán e no catalán dunha forma máis ou menos parecida? Pois se existe, o que vou facer é pensar cal é a evolución lóxica que teñen as palabras en galego respecto ao catalán e o castelán. En cambio, se no catalán e o castelán a palabra era completamente diferente, sospeitaba e preguntáballe ao meu amigo ou preguntáballe a RAC, o dicionario. E así podía como ir aprendendo, porque eu sabía sobre que palabras sospeitar ou non tiña que buscarlo todo, senón que por intuición ya sabía máis ou menos cales non ia saber e cales tiña que buscar e aprender de novo. Mais non o tiña que aprender todo de novo. E iso fixo moitísimo máis doado. E ata aquí a historia de como aprendín galego. Adeu!